Boas noites e benvidos á información local de Estrada Televisión neste venres 14 de decembro. Comezamos, como sempre, repasando a actualidade do día en titulares. O IPESPO retirará as súas axudas e retrasa a ampliación de Toedo. Así o advertiu López Campos no pleno de ontre, no que o goberno local e a oposición enroncaron as súas posturas ao debater as mocións do Partido Popular e de Ciudadanos de Galicia. A Asociación Obrado fixo onte entrega dos premios San Martiño de Normalización Lingüística. Os tirinautas, o Seloeiro e o diario Galicia Hoxe foron os galardoados desta 17ª edición. Eu entendo que isto ten que tomar outro camiño e, hombre, supoño que o concelleiro de Deportes terá que tomar unha decisión en canto ao non entrenamento do primeiro equipo de fútbol sala no Coto Ferreiro, pero nós, en todo caso, o luns vamos a presentar o equipo ao entrenamento que se vai a celebrar no pabellón, no Coto Ferreiro. O IPESPO retirará as súas axudas e retrasa a ampliación de Toedo. Así o advertiu López Campos no pleno de ontre, no que o goberno local e a oposición enroncaron as súas posturas ao debater as mocións do Partido Popular e de Ciudadanos de Galicia. Como xa anunciábamos onte no informativo noite, o IPESPO, asento urbanizador dependente da Deputación, podería romper o protocolo de colaboración co Concello suscrito na pasada legislatura para ampliar con 10 millóns de euros o polígono de Toedo cos fondos que recupere da venta do Parque Empresarial Barromeis. Se cando isto ocurra, a ampliación do polígono de Toedo séguese demorando. Así o advertiu na noite de onte o portavoz do PP, Xosé López Campos, nun pleno no que o goberno local e a oposición enroncaron as súas posturas ao debaterse en das mocións presentadas polo PP Cidega en relación á Lei de Dependencia e o impulso de Toedo como zona industrial respectivamente. A Asociación Obrado fixo onte entrega dos premios San Martiño de Normalización Lingüística. Os tirinautas, o Seloeiro e o diario Galicia Hoxe foron os galardoados desta 17ª edición. A Asociación Obrado fixo entrega onte dos galardóns dos premios San Martiño de Normalización Lingüística. É a 17ª ocasión na que o colectivo estradense recoñece o traballo na difusión da lingua galega nos premios que se converteron nun referente dentro do panorama galego. Nesta ocasión, as tres pedras talladas polo artista Manolo Vilaverde baixaron dende Arca ata a Estrada para agradecer o esforzo do grupo de teatros Tirinautas e do seu director, Xosé Loeiro, así como a importante labor a nivel autonómico do xornal Galicia Hoxe, o único en Galicia que se fai integramente en galego. Entramos agora na información deportiva que hoxe ven algo quente. En Nadal, armouse o Belén. Ante a negativa do Concello de que o Real e Seguros Estradense Fútbol Sala adestre os luns no Coto Ferreiro, estes últimos anuncian que o luns realizarán os seus adestramentos no citado pabillón. Tanto o concelleiro de Deportes do Concello da Estrada como non sei se a primeira teniente de alcalde do Concello da Estrada, doña Raquel López, outro día eu creo que non estiveron para nada á altura, non? Eu creo que non respetaron o que representa o Club Deportivo Estradense, non respetaron a súa masa social, non respetaron os xogadores e non respetaron un esforzo dunha directiva. Antes de poñer punto final, repasamos as novas máis destacadas do día en titulares. O IPESPO retirará as súas axudas e retrasa a ampliación de Toedo. Así o advertiu López Campos no pleno de ontre, no que o goberno local e a oposición enroncaron as súas posturas ao debater as mocións do Partido Popular e de Ciudadanos de Galicia. A Asociación Obrado fixo onte entrega dos premios San Martiño de Normalización Lingüística. Os tirinautas, o Seloeiro e o diario Galicia Hoxe foron os galardoados desta 17ª edición. Eu entendo que isto ten que tomar outro camiño e, hombre, supoño que o concelleiro de Deportes terá que tomar unha decisión en canto ao non entrenamento do primeiro equipo de fútbol sala no Coto Ferreiro, pero nós, en todo caso, o luns vamos a presentar o equipo ao entrenamento que se vai a celebrar no pabellón, no Coto Ferreiro.
Antes de poñer punto e final a información local desta televisión, facemos un repaso á xenda cultural desta fin de semana que ven cargada. O sábado teremos a comida de Protección Civil onde se imporán as insignias de ouro desta agrupación. Tamén, sábado e domingo, feira de antigüedades e cousas curiosas na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada. Xa pola noite, a partir das 8 na Igrexa Parroquial da Estrada, concerto de Nadal, coa Coral Polifónica de Trasdeza, de Silleda, a Coral Polifónica San Martiño do Grove e a Coral Polifónica de Berres da Estrada. Xa para domingo, temos teatro a partir das 8 da tarde no Teatro Principal e con entrada gratuita a obra Beltrana a Virolla. Pola nosa parte nada máis, despedirnos en clave cómica como fixeron os actores de Tirinautas onte na entrega dos premios San Martiño no Teatro Principal. Esperemos que disfruten con esta acalurosa e divertida recollida do premio e nos despedímonos ata o luns. Aproveitamos aquelas veces nas que temos oficial de amigos para recordarlos con cariño. Déixese de saúdo, señorita Dimple, e póñeme co alcalde. Hai unha fotografía miña na comisaría que non me favorece nada. Parece o meu pai. Mellor olvide a chamada e abrigo canto dan de recompensa. Por certo, señorita Dimple,